É moi parecido, pero permítenche. O piano e o acordeón foron os instrumentos protagonistas do primeiro concerto de fin de curso da Casa da Música de Chantada. Este luns a programación arrancou cunha charla informativa sobre o piano a cargo de Pablo Rivas Louzao e continuou con pequenas actuacións dos alumnos pianistas en distintos niveis. Quedan cun anaco destes microconcertos que continuarán durante toda a semana no Auditorio de Chantada, amosando o aprendido en distintas disciplinas.